Benvidos a estes tutoriais de Moodle e aulas virtuais. Hoxe imos a traballar con unha das preguntas da nosa proba de Moodle, así que entramos xa no noso curso. Lembrade sempre, unha vez entremos, de activar a edición para poder incluir, editar ou quitar contidos que temos nos nosos cursos de aula virtual. Lembrade sempre, ao lado do título temos a nosa roda de accións para poder configurar e demais. E continuamos, neste caso buscamos a sección onde queremos seguir traballando, imos sobre a nosa proba que vamos a seguir editando e, bueno, pois entraríamos nela. Unha vez entremos, novamente, roda de accións e editar proba. Aquí temos algunhas das preguntas feitas nas tutoriais anteriores e agora imos a engadir unha nova pregunta. Neste caso é o momento de traballar coas preguntas de ordenar. Que nos permite este tipo de preguntas? Ben, pois basicamente nos permite, entre outras cousas, crear preguntas para poder ordenar por orde numérico, orde alfabético, orde cronolóxico. É dicir, nos creamos unha orde preestablecida na nosa tarefa, nesta tarefa que estamos editando, e logo o alumnado terá que resolver esa orde. Creamos o título, creamos un pequeno texto explicativo ca pregunta. Neste caso vamos a ponerle unha dificultade un poquinho maior. Ordena por orde cronolóxica os seguintes feitos históricos. Ou poderíamos facer, por exemplo, ordena por orde alfabético as seguintes palabras. Ou, por exemplo, poderíamos crear neste texto de pregunta, na descripción da pregunta, unha serie de tipos de palabras, adverbios, verbos, sustantivos, adxetivos, calificativos, e que eles ordenaran segundo, correspondera esa orde. Ben, podemos establecer unha serie de comentarios xerais, como sabedes, en todo tipo de preguntas de Moodle, para poder, comentarlle algúns aspectos xenéricos ou, por exemplo, darlle acceso a máis contido para poder ampliar unha vez rematen a pregunta. E, por outro lado, pois temos xa a configuración. Neste caso podemos poñer, pois, etapas históricas. Entonces terán que clasificar cronolóxicamente por idades ou períodos históricos. Deixamos estes mantendo a ordenación clásica, prehistoria, quedaríamos historia antiga. Atendendo a isto, o que estamos creando é unha orde. Neste caso, ao manter esta orde, nós teríamos un erro, porque estamos colocando idade antiga fora da orde correspondente. Polo tanto, teríamos que correxir a nosa orde novamente. Media, moderna e contemporánea. E idade contemporánea. E agora sí, ahora xa temos correctamente ordenado cronolóxicamente como nos queremos que apareza no exercicio. Podemos crear comentarios combinados, intentos múltiples, si queremos darlle opcións de poder repetir. Repito o exercicio. E última oportunidade. Moi ben. E finalmente, se queremos engadir etiquetas e máis, damos de agardar os cambios e continuar editando, porque así vamos a poder ver xa unha vista previa da pregunta. Se tivermos algún erro, rapidamente, automáticamente, o propio sistema pois nos poría en color vermello onde está o erro para poder rectificalo. Aquí temos a vista previa e vemos realmente o noso exercicio. Temos barallado,
Ordena por orde cronolóxico os seguintes feitos históricos. Neste caso son, máis que feitos, son etapas históricas. Poderíamos correxilo en calquera momento. E faríamoslo, pois, vamos a poñelo, e vamos a poñer un erro, de maneira que non nos dé pois todo pronto. Entregaríamos e finalizarían, e aí temos os errores e os acertos. Ademais, pois, co resultado, neste caso, é a orde correcta. Ben, pois iso todo, deixámoslo aquí e continuamos con tutoriais de preguntas de Moodle. Pechamos neste caso e guardaríamos para incorporar a nosa pregunta de ordenar no noso examen, na nosa prova. Ben, iso todo. Vémonos nos próximos tutoriais. Chao.